Benvidos a Santiago Sí. Hoxe imos falar de política, imos falar de historia, imos falar de botánica, imos falar de arquitectura, imos falar da historia da literatura e todo iso está concentrado en 140 páxinas neste libro, os últimos carballos do banquete de Conxo. Quique Alvarellos, benvido. Que tal? Hola. Como xurde a idea de facer este libro? Todos coitamos falar do banquete de Conxo. O certo é que, ata que aparece este libro, eu non teño unha idea moi clara do que é o banquete de Conxo, porque, bueno, sabía que era algo histórico, pero tampouco nunca me centrara moito en documentarme no que consistira. Pero curioso, cando chega este libro ás miñas mans, que penso que vai ser un estudo sobre ese feito histórico, realmente ti aquí dades, por eso descatro, un triple salto mortal e falades de moitas máis cousas. Xa que pasaba por aquí... Eu hai 12 anos que vivo en Conxo, non? Sí. Desde o 2004. Cando cheguei ali ao barrio, o primeiro que preguntei, porque era un tema que sempre me interesou as orixes un pouco do rexurdimento e da historia de Galicia moderna. E onde foi o banquete? Preguntaba a xente do lugar, algún historiador e demais. Porque isto, para situar, o sea, eu a idea que tiña era, isto foi como unha especie de festa reivindicativa entre estudantes e obreiros. Sí, un mitin disfrazado de banquete. Nun tempo no que España estaba no que chamamos o bienio progresista, é dicir, había democracia. En termos do século XX, podemos falar de democracia ou ditadura, daquela podía ser antigo réximen ou liberalismo, non? Entón, aqueles 2 anos había liberalismo, había democracia, había un aire fresco que poucos meses despois do banquete xa se pechou con golpe de Estado, non? Entonces, eu chego a Conxo hai 12 anos, pregunto onde está, onde é, ninguén me concreta moito, non? Así pasa o tempo, ninguén me decía, pode ser aquí, alá, pero no 2013, unha organización... O sea, ti pasaches 11 anos preguntando. Sí, xa desde rapaz sempre me gustou saber o banquete, sempre atraíame. De feito, teño libros dos historiadores de Barreiro, de Villares, subliñados, que despois, cando fixemos este libro, fun ver, e aí tiña marcados cousas do banquete, non? Porque me parecía moi exótico nunha carballeira facer un acto insólito como foi aquelo, non? Do que falaremos agora. Entonces, no 2013 houve unha excursión polo que se chama a Horta do Psiquiátrico, que é os xardíns que están detrás do manicomio de Conxo, do Psiquiátrico de Conxo, que organizou Xulio Noia, que é o director do Centro Sociocultural Aurelio Aguirre. Un sábado pola mañá, con un botánico, con Tino Quintela, que era o botánico, que nos iba a guiar e nos iba a enseñar as especies singulares que hai naqueles xardíns. Entón, estuvemos vendo un par de horas, uns choupeiras enormes, plantas exóticas. Entón, dixemos, oye, por que non baixamos hasta o río Sar, que está aí a 300 metros máis para baixo, detrás do campo de fútbol de Conxo. Xa non é exactamente a horta do psiquiátrico, senón que é unha especie de bosque inmundo que está ali atrás. Entón, chegamos hasta ali, e un pouco antes do río vexo que hai 3 enormes carballos de un grosor de metro e medio de diámetro o seu tronco. E pregúntolle ao biólogo, oi, estes carballos poden ter tranquilamente 100, 150 anos. E dixo, hombre, hai que medilos, hai que tasalos, pero é moi posible que sexan centenarios, non? Entón eu dixen, pois estaríamos entón, porque eu sabía que o bosque de Conxo, o bosque do banquete, celebrouse por unha crónica que hai no diario La Oliva de 4 días despois daquel 2 de marzo do 56, di que se celebrou nos terreos detrás do exclaustrado convento de Conxo, de Conjo, que decían daquela. E Murguía di, chegaban a nós as emanacións do río Sar, cando estábamos tal, non? Entón, con todo eso, vimos que ali había uns 40 carballos centenarios que despois medidos e datados supemos que teñen máis de 150 anos, entonces estábamos ante os últimos carballos do banquete de Conxo. Por que taláranse os carballos? Houve unha tala masiva no 1882 que Rosalía de Castro criticou ferozmente. En Las orillas del Sar, no último libro de poemas de Rosalía, e isto foi estudiado por Francisco Rodríguez xa nos anos 80 e despois publicado, hai un poema que titula Los Robles, que nos reproducimos no libro uns cuantos estrofas dese poema, onde chama bárbaros os que se cargaron o bosque da súa xuventude, porque Rosalía de Castro, que naceu no barrio e no concello daquela de Conxo, no que é hoxe a Praza de Vigo, que aí acababa o concello de Conxo. Acababa aí? Acababa o concello de Conxo aí. O concello de Conxo existiu desde que se crearon os municipios en España, 1833-35, ata 1925, non? Foron 90 anos,
Rosalía naceu no 37, este ano temos unha conmemoración, non? Entonces naceu no que hoxe é o Concello de Conxo, nunha casa que xa non está, desde os anos 70, estaría onde está hoxe o Parque Infantil da Praza de Vigo. Sí. Non? Aí había un caserío, reproducimos no libro unha fotografía dese caserío, non? Desa casa grande. Entonces Rosalía criticou esa tala masiva, houve unha tronza masiva de todos os carballos, esa tronza foi, os cartos que se conseguiron irían para os trens, para os mercedarios, para o psiquiátrico que se iba a construir despois, é dicir, aí se talou, como pasaba en moitos outros puntos de Galicia, un bosque, non? Pero non todos os árbores, algúns quedaron en pé. Para que ti os atoparas. Para que os atopara. Pero que non é a única cousa, despois falaremos dela, non é a única sorpresa que che tiña guardado o destino referente a este libro. Despois falaremos da segunda sorpresa. Entón, ti estás a modo individual desfrutando dun paseo, un sábado cun botánico, desfrutando dunha excursión de sábado, sí. Xusto, e de repente dis... aquí hai algo interesante. Claro, podo estar eu, despois de 160 anos, sin ser historiador, sendo simplemente un xornalista, un divulgador cultural, non? Localizando o mellor algo que non se decatou ninguén, que aínda viven testemunhas, que son árbores, que son seres vivos, que estiveron presentes cando Aurelio Aguirre, Eduardo Pondal, Luis Rodríguez Seoane e posiblemente Rosalía de Castro, inda que non o sabemos, toda unha xeración de rapaces, chamémoslle revolucionarios, liberais, daquela época que en Santiago se reunían no que hoxe é o Colexio de San Agustín, no Liceo de San Agustín daquela, que donde organizaron, donde se movilizaron para, dunha maneira solapada, facer un mitin reclamando que facían, que se viviu no banquete de Conxo, pois os ideais da Revolución Francesa, non? Os ideais da liberdade, da igualdade, da fraternidade, non? E iso se ve nos brindes que ali se fixeron. Pois explicaremos o que eran estos dos brindes. Por que elixes ese formato? O sea, unha vez que xa és consciente de que aí aínda habitan os que son 4, non? Non, son máis. Son uns 40 carballos. Ah, 40. Hai uns 10 que son moi poderosos, moi potentes, pois algúns outros dunha menor entidade, pero hai un bosque, hai un souto, hai unha carballeira interesante ali, non? O sea, que sobreviviron a esa tala. Eso é. E hai un bosque de ribeira que como estivo, como a zona, porque non é un espazo público, a xente ten que darse de conta de que para entrar ali, é dicir, non se pode acceder de momento, de maneira libre, a ese bosque, non? Porque é dun particular? Non, porque é dos terreos, é a horta do psiquiátrico, a zona baixa. É a horta, vale. É a zona onde os internos, os últimos internos que quedan no psiquiátrico, que son 100 e pico, creo que non chega a 200 internos do psiquiátrico, do último psiquiátrico aberto como tal en Galicia, porque sabes que a psiquiatría moderna está intentando que os enfermos que se reciban tratamentos en hospitais xerais, non en centros confinados especiales para eles. Entón, esa é unha zona na que eles, claro, está reservada para que eles podan pasear. E chega, non hai unha delimitación, chega hasta o río, entonces está acotado e non se pode acceder libremente. Vai desde o que é o campo de fútbol de Conxo, pola parte sur, ata río arriba, ata o Hospital Provincial. Son uns 400 metros de río con bosque aos dos lados. Entón, ese foi o punto cero e eu dixen aí, aquí hai un tema que hai que traballar. Eu, pola miña parte, estiven 2-3 anos documentando a historia do banquete desde aquela hasta hoxe, pero necesitaba axuda despois de expertos para outros temas que ali conflúen tamén. Que outros temas son eses? Primeiro, tiña que un especialista no rexurdimento explicar por que se fixo ese banquete, que significación política tivo. Vale, eso está, ese punto entendo, non? Ese punto entendo que digas, vale, necesito alguén que me faga un contexto histórico para que o lector que non este tan habituado como a min a este tema, sitúe o porqué de importancia de algo que sucedeu un día, non? Sí, foi un domingo a mediodía. Claro. Pero despois, por que se fixo aí e non noutro lugar? Porque 10 anos antes do banquete, Antonio Neira de Mosquera, que era un xornalista compostelán, situara nese lugar unha especie de lenda fundacional de Galicia, non? Unha especie de unha dama que se chamaba Ruisinda, que se fixo monxa, e ali fundou un convento. Por que se fixo monxa? Porque ela tiña un amado que se chamaba Canollo, orixen literaria de Conxo, do nome, que ese Canollo, por unha venganza, morreu no camiño e ela non puido esposar con el, entón, na memoria del, fundou un convento, o convento de Canollo. Desto falou Neira de Mosquera dicindo que aí había unha lenda que era, para a época romántica, era algo excepcional. Entón, todos estes rapaces novos, como Rosalía, como Aurelio Aguirre, Eduardo Pondal, Rodríguez Seoane e moitos outros, Alvarado, etc., que se xuntaron despois ali, leían a Mosquera, tiñano como un dos primeiros provincialistas, que eran os primeiros que empezaron a falar de lendas fundacionais. Entonces, dixeron, este bosque ten algo especial. Rosalía escribiu unha novela que se chama El primer loco,
que transcurre toda ela nese bosque, non? Entón ela tiña unha especie de sensación de capturación polo bosque de Conxo. Por que dixeches antes que estaba Pondal, Aurelio Aguirre, pero que non estaba seguro que estivera Rosalía? Claro, Rosalía eran os seus amigos, eran os seus colegas de liceo, non? Sí. Eran cos que andaba a diario. Pero non temos testemunho de que ela estivera. Ela nunca dixo que estivera, nin ningún dos outros dixo que estivera ela. Pode ser que sí pero, ou non. Pero houve outras mulleres? Claro, non era normal que houbera unha muller nun acto destes. Claro. Pero, bueno, ela tampouco era unha muller ao uso. Claro. Unha muller que iba por libre, non? Bastante revolucionaria na terminoloxía de hoxe, non? Entonces puido estar ali, puido pasar por ali. Hai que darse conta de que era un mitin disfrazado, digo de novo, de banquete. Houbo policías alrededor. Levaba varios días a prensa de Compostela e as forzas que tiraron toda a vida para que non se cambiase nada. Levaban moitos días dicindo, cuidado con estes rapaces, que hai que coutalos, non vai a ser que fagan unha proclama que acabe coas bases que forman a nosa Porque aí sociedade. xuntáronse todos estes intelectuais e outro tipo de estudantes con obreiros. A idea era facer unha hermandade nesa liña da Revolución Francesa ou dos banquetes que uns anos antes se fixeran en París, no ano 48, 1848, eran banquetes nos que, en un dos brindis que despois seguro que falaremos, se define moi claramente que din que todos os seres humanos son quen de ter os mesmos dereitos. Ajá. Que non por un nacer dun tipo de berce ten máis dereitos que outros, non por ser un noble ten máis dereitos que outros. Claro, que non estamos a situar algo moi importante que era o tipo de estudante, claro, estudar non era algo que estaba permitido para todas as clases naquel momento, o cal sí que había tamén unhas diferencias de clase, non? Entre uns e outros. Pero non de espallar cultura, de o que chamaríamos hoxe gañar públicos. Os estudiantes daquelas querían compartir os seus coñecementos, e é un pouco unha das leccións do banquete, coa xente que non tivera oportunidade ou que non quixera, que non estudara, que son os que podíamos chamar obreiros, aínda que o movemento obreiro daquela aínda non existía. Non? Estamos falando de mediados do século XIX e aínda non se escribira Internacional, non? Aínda que algún brindis parece que está facendo esa apoloxía. Non? Entón, os estudantes servían aos obreiros como un acto de camaradería, de irmandade, dicindo, vos sodes obreiros, somos estudiantes, pero aquí os dous nos sentamos á mesma mesa e compartimos o mesmo. E despois se levantaron e pronunciaron as súas arengas, os seus brindis, tres deses organizadores, sobre todo Aurelio Aguirre, onde chamaba aos obreiros e a todos a levantarse por unha causa común, que era o que hoxe chamaríamos a causa das liberdades, non? Do respeto a todos os seres humanos. Non? Xa que falas dos brindis, quizás é o momento de explicalo, non? Os brindis son eso, como uns pequenos discursos, non? Eso uns discursos. O brindis que hoxe faríamos calquera ao acabar nunha comida, que faríamos así, nos poníamos de pé e ora vai falar pois, o pater familias, non? Pois en ese caso eran os organizadores, que eran rapaces de 21, 22 anos. Un dos grandes organizadores, quizáis, o maior organizador do banquete foi Aurelio Aguirre Galarraga, que era un estudante daquela, de Dereito aquí de Santiago, que era o máis famoso poeta de Santiago do século XIX. Era un rapaz que, aínda que tiña 21 anos, parábase pola rúa, recitaba e a xente parábase ao redor del. Era como un oráculo, non? Di o propio Murguía, que era escoitalo, era como escoitar a un bardo que a xente se paraba ao redor e el recitaba os seus poemas. Non? Entón era moi coñecido en Santiago. Por que entonces falar do convento, non? Do mosteiro de Conxo? Porque ese era o hábitat natural, porque aí se decidiu facer detrás dese convento, un convento que seducía moitísimo, que era o da historia de Antonio Neira de Mosquera, que dixera que aquí houve unha lenda fundacional que o relacionaba co fenómeno xacobeo, das peregrinacións e demais, e despois que Rosalía dedicoulle, para empezar, toda unha novela, el primer loco a eses bosques, non? Entonces era un sitio para eles moi atractivo. Con todos os meus respectos, como de curiosa a vida que ela fai un libro que se chama El primer loco e aquí ali acaba un psiquiátrico. Pouco despois, sí. Foi moi pouco despois porque xa se falaba en España de ter por zonas, o Isabel II fixera unha orden de que había que montar algún tipo de sanatorio que acollese un lugar de acollida para moitos dos dementes ou da xente con problemas psiquiátricos que estaban polas rúas soltas porque non había onde acollelos. Entonces se decidiu que o do noroeste de España fose en Santiago, non? Que foi e sigue sendo o máis antigo agora, o único que queda en Galicia aberto. Entón, eso xa rulaba xa había información de que eso iba a abrirse, entón ela xa situou aí a trama de os propios mercedarios acollían a veces algún enfermo antes da fundación do sanatorio. O psiquiátrico fundouse en 1885. Pero xa estás falando de edificios, nesa zona ti recolles unha fotografía dun espazo que xa non está, non? Unha especie de arcada. Sí, eso é... continuando co que che decía, e chegamos á arcada,
que é a fonte da Virxe da Concha, non? Que ti dis. Efectivamente. Aí había ese mosteiro, non? Pero desde o século XV, por aí entra o camiño portugués, non? Entonces, aí chegaban os peregrinos tamén. É dicir, é un espazo que concentra moitas historias. Por eso o libro tiña que ser un libro diverxente e que todo converxese despois no que é o Pero en 140 páxinas. 140 páxinas. Había que tocar moitos temas, non? Entón, aí había tamén unha devoción pola Virxe da Cuncha, da que fala Tirso de Molina no século XVI. Tirso de Molina foi o que fixo a historia, escribiu xa en 1600 e pico, a historia da Orde da Mercé, que é a que ocupou durante moitos séculos o convento de Conxo. E ali xa fala de que había un culto moi antigo, fala no século XVII, que había un culto moi antigo á Virxe da Cuncha. Entón, eso sitúanos ese lugar tamén como un lugar onde os peregrinos, despois de vir a Santiago, querían ir hasta aí. É dicir, o bosque é o protagonista deste libro. É un bosque que atraía, desde moitos séculos atrás, a xente a ese lugar, non? É que iso é bonito, que lle dá a volta ao libro, a historia, claro. E en vez de centrarte no banquete, o que faz é converter o bosque nun lugar de atracción. No protagonista, sí. E hai un trovador santiagués de 1230-1240, que é Xoán Airas, que escribiu unha pastorela, que era un encontro entre o cabaleiro e a pastora, nun bosque, no souto de Crecente. Pois está estudado que a vila Crescentis era Conxo, era o bosque de Conxo. Entón, no século XII, dice, polo souto de Crecente vi unha pastora pasar, non? Está falando do bosque de Conxo, e estamos falando do século XIII. Entón, é como se todo derivase a que os mozos románticos e mozas do rexurdimento, do pré-rexurdimento, quixesen estar nese lugar donde se concentraran tanta cantidad de historias. Non foi casual que se celebrara ali. Non foi casual. Houbo esa carga de historia e, sobre todo, esa labor de Neira de Mosquera que sin él non estarían ali. E aí había unha gruta, había un santuario da Virxe da Cuncha. Deixeme recordarlle, estamos a falar deste libro, que se chama Os últimos carballos do banquete de Conxo. Enrique Alvarello, Xuso Martínez González, Francisco Singul e Martín Souto. Ao redor deste bosque da zona de Conxo, o que hoxe en día non se pode acceder porque está dentro do psiquiátrico, pero a través deste bosque pois contas a historia do banquete de Conxo e infinidade de persoas e grandes clásicos da literatura, como pode ser dende Lorca, que falaremos del, ata Rosalía de Castro, que tiveron moitísima relación, Aurelio Aguirre, Pondal, con este lugar máxico que está aquí. A 3 kilómetros de onde estamos agora, en liña recta. Entón, continúa. Había unha gruta, sí. Hai unha postal de 1915, de 60 anos despois da época do banquete, pero na que podemos ver, no pé desa postal, que eu teño en original e que xa a coñecía, Gruta de la Virgen de la Concha. Sí. ¿no? Ben bonita que aparece. Moi bonita, sí. Que reproducimos no libro, porque ten unhas arcadas ao redor, que son parte, que foron dar aí, porque a mellor houve un tempo en que se destruíran e foron dar aí, do claustro do propio convento do que hoxe é o psiquiátrico de Conxo, que hoxe están de novo no seu sitio. Nos anos 1980 volveron ao seu sitio. Volveron ao seu sitio. Isto quitouse nun momento dado, puxose fora. Eso, houve algún momento en que estaría tirado e dixeron, isto é moi bonito para esa gruta da Virxe que temos aí abaixo. E montaron a arcada ao redor. Sí. Pero no ano 80 eso debeu quedar en desuso, a mellor estaba de novo caído e volveu, alguén con bo criterio, decidiron restauralo. As dúas en brazos dos catro, os dous laterais que ten o claustro de medieval que hai no convento. Vale, eu pensei que desaparecera, non? Desapareceu a gruta en sí, se sabe onde foi, e estaba aí soterra, mellor hai algo por aí, cheo de escombros, obras de acondicionamento de canalización do río e demais do tempo, pois acabaron tapando outro dos símbolos deste lugar, que é esa especie de santuario onde iban os peregrinos, despois o conta moi ben Francisco Singul aí no seu capítulo, onde iban os peregrinos despois de ir a venerar os restos do apóstolo, baixaban a Conxo, como o segundo lugar de importancia despois do resto do apóstolo, a venerar a Virxe da Cuncha, non? Primeiro pasaban pola catedral e despois baixaban a Conxo. Esa é a tradición que se baixaban ali. Eso por un lado, e por outro, a propia entrada do camiño portugués que pasa por Conxo, non? Claro. Entonces tamén, é dicir, había que xuntar, non nos podíamos quedar só no banquete e había que explicar todo eso, non? E o último capítulo, o que pecha, é xa o recorrido botánico polo bosque. Entonces, eso foi o que me foi sorprendendo o libro cando lle botei unha ollada, por iso, porque vas mirando e acaba efectivamente sendo unha guía botánica. Unha guía botánica. Coas especies máis comuns, a explicación dos carballos que hai, onde están, etc. Ti desto xa controlabas, porque ti fixeras unha guía botánica. A Guía Verde de Santiago. Un dos autores Martín Souto, que todos os que están aquí... Que ten un formato moi similar a Guía Verde. Sí, un poquinho máis pequena, pero ese tamaño. Bueno, este libro, estamos a falar del Os últimos carballos do banquete de Conxo.
Cada un de que falades? Ti? Eu fago unha crónica moi xornalística con curiosidades ou con aspectos pouco coñecidos como Lorca, que decías que estivo en Conxo. Eso ímolo falar agora. E moitas outras cousas. Cando a migración galega na época de Franco reivindicaba o banquete desde Buenos Aires. É dicir, cartas de Cabanillas a Enrique Peinador dos anos 20 dicíndolle, si pasas por Santiago intenta buscar algún dos vellos que estiveron ali no banquete a ver se hai algún vivo, coméntasme algo. É dicir, foi unha presencia constante na mente de todos os galeguistas, non? Desde aquela, non? Francisco Singul, Xurxo Martínez, é un especialista no 19, filólogo, fixo a tese sobre o xornal La Oliva, que é o único xornal que publicou unha crónica sobre o banquete, unha crónica laudatorio. Os demais eran foi para criticalo, para decir, estos rapaces están pasando, non? É un pouco a historia. Pero La Oliva dixo que houbera un movimento ali, un banquete de confraternidade entre obreiros e estudantes, non? É un especialista nese xornal, Xurxo Martínez, e escribe dese contexto histórico, non? Un especialista no fenómeno xacobeo e no barroco é Francisco Singul, el toca ese tema do mosteiro e o significado, a capela barroca, por exemplo, que hai no mosteiro, que é unha das máis destacadas de España, non? A do Cristo de Gregorio Hernández. E despois o biólogo Martín Souto, que, como ben dixeches, foi un dos colaboradores da Guía Verde que fixemos hai anos, pois fai o percorrido polo bosque. Dicindo, despois de coñecer toda esta historia, cando pase polo bosque, identificas onde está o Carballo, onde está o Salgueiro, onde están os Castiñeiros e demais. Os máis destacados son os Carballos, que son os que teñen máis anos, pero hai Salgueiros de 70, 80 anos ali, e hai un bosque de ribeira moi interesante. Como dixo Enrique Alvarellos, a menos de 3 kilómetros de onde estamos agora atópase un lugar máxico, como podes, pero máxico ben entendido, non máxico dunha lenda artúrica, sino máxico porque ali recóllese parte da historia da nosa terra. Os últimos carballos do banquete de Conxo é a nova publicación de Alvarellos, e a verdade, en 140 páxinas. Me encanta dicilo porque é certo, hai de todo. Facemos un pequeno parón nesta conversa e continuamos a falar con Quique do libro. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Mira unha cousiña. Isto non terá segunda intención, non? E logo? Non pretenderás que o teu neno... fame ou... Non pretenderás que o teu neno se poña a facer me... lentellas con chourizo. Creo que ainda é un pouco cedo para iso. Bueno, non penses, xa empeza a facer os pinos, de ir remexer as potas xa... Xa lle vai dando xeito. Aparte, todo o que hai aquí é moi sinxelo. Faciliño. Receitas para nenos, pero non vai ser co que abramos, Pero, eu pensei que íbamos a empezar ao revés, vamos a empezar polo final. A orde pola ti. Pero hai un libro... Porque normalmente rematamos co infantil, pero non hai problema en comezar por ese. Pero hai un libro para todo, aparte neste momento que está tan de moda a cociña, que a xente lle encanta falar de cociña, comer é moi bo. Os programas de cociña. Máis que bo, imprescindible. Bueno, hai xente moi repugnante para a comida, moi repugnantiña. É que come como con... Non, comamos e desfrutemos da comida. Efectivamente. E desfrutemos desta cidade, por exemplo, a través deste libro. Pois sí, a primeira suxerencia que traemos hoxe é Eugenio Montero Ríos, a restauración e o urbanismo clientelar en Santiago de Compostela. Un libro publicado pola Deputación da Coruña, o Concello de Santiago, e con edición de Margarita Barra Martínez e Pablo Costa Buján. Digo edición porque a maiores trae tamén outros 2 ensaios de Ramón Villares e de Xan Carmona. Sí. A ver, xa partimos da base de que os que fan a edición son unha historiadora e un arquitecto. Eso xa nos dá un pouco a visión de como é o personaxe, non? Pois, eu creo que a estas alturas todo o mundo sabe máis ou menos quen foi Eugenio Montero Ríos, pero eu mirando este libro chamou a atención varias cousas, e, por exemplo, inculta a mí non estaba moi enterada, é dicir, sabía quen era, pero non, digamos así, tanto en profundidade, pois que, por exemplo, el prácticamente, a pesar de que foi o impulsor, digamos, da modernización da cidade, de que adiantou na súa época todo o que se perdera, digamos, no século XIX, que se quedara atrasado, pois impulsou grandes edificios como foron pois a actual sede do Parlamento, a actual sede da Xunta de Galicia ou a Facultade de Medicina,
todo isto fixo desde Madrid, porque el fundamentalmente vive en Madrid. Toda esta rede clientelar que ven sendo, pois, bueno, o clásico caciquismo, digamos, pero todo eso... Hai unha cousa que me chama moita atención e é que a pesar de todo esa rede clientelar, por decirlo de algún xeito, despois do seu falecemento, non sei se lembras a estatua que hai, que agora está aí abaixo diante da Facultade de Filosofía. Bueno, pois os 2 anos de falecer, esa estatua foi feita e colocada na Praza do Obradoiro, que era o sitio máis emblemático de Santiago, os 2 anos de falecer, e feita por suscripción popular. É dicir, xa dá unha idea de realmente a opinión que tiña a xente, non? É máis, isto xa contei outro día, non contigo, contei nun grupo de amigos, e estou falando como dunha lenda, que esa estatua sempre estivo no Obradoiro, despois pasouse para aí, e alguén me contara, non sei ata que punto, isto que estou contando, estou falando de moita memoria, que cando se desmonta para levar por algo, hai uns anos, volveuse a colocar na súa ubicación orixinaria, atopouse un dos mazos no interior dos que utilizaron, e algún neto, algo así, entregaron, non? Porque parecía que estaba aí agardando como... Non sei, eso sí que non... Mira, este libro, aparte de ser la historia de Eugenio Montero Ríos, aparte de estar editado, coordinado un pouco por Margarita Barral e Pablo Costa Buján, que son 2 xenios, pois aparte diso é un xeito de coñecer a cidade e ver imaxes inauditas. Por exemplo, a min fascíname esta, da estación de Cornes, que parece unha estación do oeste. Parece da típica película do oeste. Claro, 1909, Santiago de Compostela, era ese tipo de estruturas. E por iso que distí, a Facultade de Medicina, a Xunta de Galicia, que era o colexio de sordomudos, a Facultade de Veterinaria, que é o que hoxendía é o Parlamento. Todo eso está impulsado por este home, co cal é un xeito magnífico de coñecer todo o bo grande que ten Compostela. Que bonito, é unha historia tan bonita. É unha historia tan bonita, pero ademais é un libro bonito, que é o que temos falado, que pode ser un conto para nenos, pero un álbum ilustrado para adultos. Perfectamente. Ao final sirve para calquera idade. Pois mira, O oso e o piano, é un libro de David Litchfield, editado por Hércules. Por Hércules Edicións. Vamos a ensinar un pouco, porque xa que che gustou tanto... É que as ilustracións son unha auténtica maravilla. Bueno, entón conta a historia dun oso... A cuestión é un oso que atopa un piano perdido no bosque. Efectivamente. E entón, a conta de ir un día e outro día, consigue sacar... Ser un virtuoso do piano. Consigue sacar primeiro notas que sonan ben e logo ser un virtuoso. E entón, o seu soño é ir polo mundo adiante a dar concertos. E é o que fai. Dou concertos en prestixiosos teatros cheos de xente. E o que fala o libro final é de non perder a orixe. Efectivamente. De non perder a orixe, que a pesares de todo o que poidas facer, pois nunca acabes perdendo a orixe de onde somos. O oso e o piano é o que di María, un libro ilustrado fermosísimo, tanto para nenos máis pequenos como para adultos, que lles guste desfrutar de pezas ou de obxetos como este. Receitas cativas. Pois receitas cativas. Bueno, pois a editorial Embora ten unha pequena colección, digo, porque xa son, cantos son? 1, 2, 3, 5, máis este, 6 títulos do Raposo Rufo. Pois o Raposo Rufo, desde o mapa do tesouro, o cuidado medio, a maxia da horta, e neste caso, pois o que trae son receitas cativas, receitas para nenos, nas que explica, máis veñen moi ben explicadiñas. Primeiro explica o que son os alimentos, os distintos grupos de alimentos. A típica pirámide nutricional. E despois, as normas importantes para comezar a... Pero que isto é para cativos e para adultos. Lavar ben as mans. A ver, pedir axuda dun adulto de pinche, tampouco está mal. Recoller o pelo, sacar os anéis, poñer a man os ingredientes. Usa un mandil e cando remates de cociñar, recolle e limpa todo. Iso é importante E tamén. aquí ven a receita das lentellas con chourizo, por exemplo. Pero, bueno, veñen cousas... Comentámoslo antes, casi eu creo que as lentellas con chourizo, que é unha receita bastante fácil, é casi das máis complicadas que trae o libro, así que... Sí, pero aquí trae, por exemplo, unha torta de mazá que leva 3 ingredientes. Sí, por eso digo que son cousas
moi faciliñas, e trae, por exemplo, ademais explicado se algún dos ingredientes non é dos máis coñecidos, por exemplo, hai unha mermelada de amoras, como só trae 3 ingredientes, explica os 3, se fosen moitos, ao mellor, pois explica só 2 ou 3, pero explica, pois as moras son o froito das moreiras, o limón e tal, o azucre é unha sustancia doce, explícalles un pouco tamén aos nenos. Por exemplo, neste caso, ven os ingredientes, a explicación, os utensilios necesarios, unha pequena curiosidade, e despois xa o desenvolvemento da receita. Encántame, pareceme... Voulle regalar ao teu fillo, Sí, pero eu fago a petición, porque transportar lentellas é complicado, pero se me fai galletas de plátano ou a torta de mazá... Seguro que igual non protesta, Moi chulo, moi sinxelo, para que os nenos poidan desfrutar del. Bueno, prezo estupendo. O Raposo Rufo en Receitas Cativas, que é un xeito de que os máis novos pois se vayan achegando ao mundo da cociña. Un libro para pequenos e para maiores, O oso e o piano, unha historia que fala eso, de non perder nunca as nosas orixes, a nosa identidade. E coñecer Santiago a través de o coñecemento desta persoa tan importante ou desta figura histórica que foi Eugenio Montero Ríos, a restauración e o urbanismo clientelar en Santiago de Compostela, por Margarita Barral Martínez e Pablo Costa Buján. Un 10 hoxe, Seguiremos buscando para a semana, a ver. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. Hoxe no programa estamos a falar dun librazo. E cando me refiro ao librazo non me refiro nin a gran tamaño, nin a número de páxinas, nin a ter unhas tapas tan duras que poden abrirche a cabeza. En 140 páxinas, en este formato, isto é un librazo. E digo de corazón, que non me estás a pagar nada. Sabes que... É máis, vou dicir unha cousa. Chameino porque a mí me gustou moito o libro. Non foi que aquí que dixera facedesme unha entrevista. É un librazo. Gracias. Lorca. É que, claro, non lle falta de nada. E aínda nos queda unha sorpresa. O sea, unha cousa que de repente, xa cando está o libro impreso, cando xa está nas librarías, non? Case, sí, indo para elas. Indo para elas, de repente, eu que che sigo en Twitter, de repente... Aparece algo. Aparece algo moi importante. Moi importante, moi relacionado con este libro. Primeiro, Lorca. Sí, tanto Lorca como eso que apareceu proba o desinterese que houbo por reivindicar este lugar, non? E este acto e este banquete. Lorca no ano 1916, en outubro, estivo en Santiago de estudante, guiado por o seu Domínguez Berrueta, por o seu profesor de Granada. Porque isto non ten nada que ver cos poemas. Os poemas son posteriores. Son posteriores, os poemas son dos anos 30. Ano 36 foron publicados por nós no 33, 34. Son posteriores, non ten nada. Isto foi a primeira vez que foi cando Lorca decidiu ser escritor despois da súa viaxe por Galicia. Pero ti contabas que a asignatura que recolledes, non? Esa é inédita, esa nunca se fixera pública, esa foi unha sorte. Nin sequera Ian Gibson, que é o gran... Non a coñecía, que eu cedei con guía Ian Gibson hai uns meses en Santiago e non sabía desa historia. El sabía que Lorca, por suposto, estuvera en Santiago, está documentada esa viaxe. Ian Gibson é o gran biógrafo de Lorca, leva escrito sobre Lorca, sobre Lorca, Dalí e Buñuel, incluso tamén escribiu, pero leva esos 50 anos constantemente investigando alrededor da figura de... É o maior especialista en Lorca, pero non repararán este detalle tan concreto, tan local, pero tan universal para nós, non? Pero el como asinou? Federico García Lorca, alumno. No libro de firmas do manicomio do convento de Conxo, do psiquiátrico daquela de Conxo. Un libro de firmas que está perdido, que non está ilocalizable, non sabemos quen o pode ter, a documentación de Conxa perdeuse moita, pero hubo un psiquiatra con un nombre moi singular que vive en Vigo, Tiburcio Angosto, Tiburcio Angosto, que escaneou, cando el traballaba no psiquiátrico nos anos 70, fotocopiou, daquela non se escaneaba, fotocopiou páxinas que lle interesaron dese álbum de firmas, e aí estaba a firma de Lorca. Entonces pasoume unha copia e aquí está, esa é a proba documental. Grazas a Tiburcio temos algo que é inédito, tamén de outras grandes figuras. É a proba documental, aínda que a contaran, quen a contou? Hubo un compañeiro dos que estiveron con Lorca, Ricardo Gómez Ortega, que foi outro alumno que viña con él. Con Lorca viñan 4 e o profesor, viñan 5 persoas, non? 4 alumnos brillantes que decidiron vir de excursión co seu profesor a Galicia, a Castela e a León, naquele outubro de 1916. Pararon en Santiago, estuveron aquí 2 ou 3 días, recibidos pola universidade. Hai unha foto de Lorca, esa é unha proba evidente de que na universidade estivo. E despois dixo Ricardo Ortega a Ian Gibson nos anos 60, cando o entrevistou, que estuvera no manicomio, non?
pero non había ninguna proba de que realmente... Pero por que estiveran no manicomio? Estiveron no manicomio porque estuveron vendo o claustro medieval. Ah, vale. O famoso claustro onde colleran... Eso é. Eles baixaron ao Sar a ver a colexiata, eles facían unha excursión polos sitios máis destacados da cidade. Sí. Entón estuveron no claustro de Conxo, solo saíron da cidade para baixar a colexiata e para ir ao convento, ao mosteiro. Non sabemos, Lorca non contou nada de aquelo, por eso non sabíamos hasta hoxe. Contou de outras cousas que estivo en Bonaval, por exemplo, no hospicio, e que lle causara unha tristura moi grande. Lorca escribiu 2 anos despois de vir aquí un libro, o seu primeiro libro, Impresiones e paisajes, que foi o primeiro libro de García Lorca, onde dedica un par de capítulos a Santiago, pero non fala nada de Conxo. Onde estaba o hospicio? O hospicio era onde está hoxe Bonaval, onde está a calón do museo, a igrexa de Bonaval, o Museo do Pobo Galego, era o hospicio onde Rosalía de Castro... O Museo do Pobo Galego era o hospicio? Casi todo el, sí. Ah, non o sabía. Era o hospicio de Santiago, onde Rosalía de Castro viviu moitos anos, era un sitio moi duro, e así lle pareceu a Lorca. Lorca escribe un texto que se titula Un hospicio en Galicia, creo recordar. Sí. Aí fala da visita que levaron a ver ali ao hospicio, Ese que sentiuse moi tocado e moi impresionado por aquel lugar, Entón, o que contamos aquí é que Lorca estivo no lugar onde se celebraría o banquete, Non podemos saber, nin sabemos, que si alguén lle falou de aquel acto revolucionario, que sería moi do gusto de Lorca, E Lorca baixou en tren á estación de Cornes aquel día, é dicir, que era en Conxo. Entonces, aí enfiamos, ou intentamos enfiar, que Lorca primeiro veu en tren porque eles viñeron esta excursión, viña desde Redondela, viña en tren hasta Santiago, Baixaron en Conxo, despois dunha visita á cidade, foron hasta o convento. Esa firma, como ben dixe, é a proba documental de que estivo no mosteiro. Sei que ali, según conta un compañero del, falaron con algúns internos, incluso un dixolle que matara a súa muller unha vez, eles non o creían, pero despois dixolle un médico que sí. Eso sí que fala Ian Gibson deses temas. Eso por unha parte, unha dos engadidos. Tamén temos unha carta inédita de Ramón Cabanillas, que che falaba antes, do ano 17-18, que lle fala a Enrique Peinador. Enrique Peinador foi o fundador de Mondariz, do balneario de Mondariz, un gran prócer vigués, entonces falalle a Cabanillas a Peinador e dice: vas a Santiago, vaite ao convento de San Francisco, porque ali hai un monxe que creo que estivo no banquete. Falamos de 50-60 anos despois, si está ali, pregúntalle, por favor, cousas do banquete, falamos do ano 1917. O libro intenta... O banquete, que foi, a mí o que me parece singular é algo que sucede un día, e que quedase na memoria de... Que quedase na memoria e que anos e anos despois chegan a interesarse por todo o que sucede. O escándalo foi moi grande, primeiro, o que provocou ese banquete. Pero sabíase que ia suceder, Sí, sabíase que ia suceder, pero claro, era un banquete, en teoría era un disfraz de un meeting, nun xantar, e non tiña por que haber problemas, pero bueno, ali a ver que se iba a decir. E de feito, cando escoitaron falar a Aurelio Aguirre, e cando Aurelio Aguirre dixo que Xesús era fillo do pobo, era fillo dun humilde carpinteiro, a Igrexa tomou que eso estaba indo contra a divindade de Xesús, non era Cristo. Entón, estuveron a punto de... El tivo unha reunión co arzobispo daquela, que era bastante calmado, que era García Cuesta, e que entendeu, dixo García Cuesta, que fora unha chiquillada, e entonces non o mandaron ao exilio, porque iban a mandar as Illas Marianas. Por esa frase? Sí, por esa frase e un par delas máis, sobre todo por esa. Podía mandalo ao exilio. Sí, a él e a Eduardo Pondal. E hai outro dato, que é que un mes despois do banquete, Rosalía de Castro marchou para Madrid de maneira sorpresiva. Por eso nos leva a concluir que ela, se non estivo no banquete, estivo moi preto do banquete. Porque por que se marchou a Madrid o mes seguinte? É como se todos... Aurelio Aguirre marchou para Vigo, estivo en Vigo moito tempo. Como se tiveran que fuxir despois... Pondal marchou para a súa vila, é dicir, ocultáronse un tempo, porque senón iban contra eles por lo que ali fixeran. Telo libro está... o traballo feito con estes outros tres compañeiros de fatigas nesta laboura de condensación, porque aquí hai moita condensación para chegar a esas 140 páxinas e contar exactamente o que tedes que contar. Estivemos falando todo o tempo dos brindis, que eran como pequenos mítines, discursos que non se sabe a orde, non? Non se sabe. Non sabe quen dixo que, pero bueno, sábese que... Temos os textos dos tres brindis completos, agora xa. Temos 2 publicados no libro, que son o de Aurelio Aguirre e do Eduardo Pondal completos. O do Pondal consérvase o manuscrito na Real Academia Galega,
e o de Aurelio Aguirre temos a folla boandeira, e tamén, despois dun traballo de reconstrucción do que puido ser o original que fixo Olivia Rodríguez e o propio Xurxo no libro que publicamos hai anos coa poesía completa de Aurelio Aguirre, temos o brindis que creemos que é o que ali se pronunciou, non? Pero faltaba un. E de repente, de súpeto que isto nesta edición xa ven, nesta edición nova, ven, aparece un novo brindis. Parece o que se sabía que existira, pero non se sabía onde estaba. 4 días despois do libro de sair á rúa, de sair de imprenta, cando estábamos coa distribución, Xurxo Martínez, un dos 4 coautores, como dixemos, chámame dicindo, oi, un compañero meu atopou na Biblioteca Nacional entre 4.000 papéis do século XIX de Galicia en carpetas de varios, non? Atopou o brindis de Luis Rodríguez Seoane e o temos completo. Hai que pedilo. Entonces, estuvemos 40 días esperando, ou 30, isto foi a principios de decembro. Solicitamos, teñamos a asignatura do brindis, a matrícula para localizalo, solicitei no eu desde a editorial a Biblioteca Nacional, e en 30 días obtuvemos unha copia facsimilar, fixemos, e aquí temos, despois de 161 anos inédito, é como se o libro chamase por las documentos, a abollar documentos. É que segue sendo un lugar moi máxico. Sí. Ten unha carga simbólica e oculta, non sei se chamarlle esotérico e frivolizalo, pero moi curioso, incluso alrededor de Aurelio Aguirre sempre houve unha carga moi curiosa, de unha tensión histórica e oculta moi curiosa. Por que? Aurelio Aguirre, por exemplo, desaparecera a tampa, a lousa da súa tumba, non? E apareceu hai uns anos, falamos deso no libro de Aurelio Aguirre, na igrexa de Bonaval, falábamos do hospicio, na igrexa do vello hospicio, onde está o Panteón de Galegos Ilustres, apareceu ali apoiada e está agora no Museo do Pobo Galego desde hai 2010. Atopou un xornalista lugués, José de Cora, o escritor, é un dos responsables da empresa del Progreso, non? E atopouna cando viñan de gravar un programa sobre Aurelio Aguirre. E non sabía que estaba ali, e ao sair, mirou nos bancos da igrexa ao final na saída á dereita, el contoumo así a min, hai varios anos, e moveu ali unhas pedras e veu de repente unha lousa de pizarra enorme, aquí yace el poeta Aurelio Aguirre. E aparece, cando se pechou, hai que explicarlle, que a maioría dos que nos están escoitando xa o saben, que en Bonaval había o cementerio. En Bonaval estaba o cementerio. Entonces esa lousa estaba a poucos metros do cementerio, pero un cementerio que desde hai 30 anos está en Boixaca, non existe, non? Pero ali quedou a lousa. E despois de ter grabado el Progreso Televisión, a produtora, un programa sobre Aurelio Aguirre que fixeron hai anos, cando estaban recollendo todos os bártulos e marchando, apareceu a lousa aquí yace el poeta Aurelio Aguirre. Esas pequenas cousas, e teño algunhas outras, que sería para un programa de curiosidades sobre Aurelio Aguirre, sempre están alrededor deste tema, de Aurelio, non? Sobre todo de Aurelio. Que Aurelio Aguirre morreu con 25 anos, despois de tirarse, nun mes de xullo do ano 58, de tirarse ao mar na praia de San Amaro, na Coruña. Daquela había un castelo que ainda hai algunhas fotos del, unhas torres, un castelo abandonado. El estaba ali vendo a súa amada, a súa parella, estaba pasando con ela uns días, tirouse e partiu a cabeza co fondo contra as rochas, non? E morreu con 24, 25 anos. Que historia máis tráxica. 2 anos despois do banquete, 2 anos escasos despois do banquete. Trouxeron para Santiago, organizaron aquí houve un dos grandes enterros sociais multitudinarios da historia. Bueno, lembremos que era ese home que paraba na rúa e a xente poñía alrededor para escoitalo. Era... supoño que eso que diste, unha das figuras máis importantes desta cidade nese tempo. Eu comparo no século XX con Neruda, co Pablo Neruda das minas de Chile, onde chegaba ali e se poñía a recitar eses poemas que lles chegaban aos mineiros, que os entendían, e todos se poñían alrededor dele, paraban un pouco e escoitaban, non? Entonces, eso era un pouco Aurelio Aguirre co romanticismo no Santiago de mediados do XIX. Nestes últimos minutos, xa aproveito, que bonita outra das xollas. E para min, estes son dúas cousas diferentes, aínda que o público pode ser similar. Este é un libro para subrayar, estar lendo, ir aos lugares, disfrutalo, utilizalo case como guía, e do que vou a preguntarlle ahora aquí, que este é un libro para agasallar, é un libro para calquera persoa que teña un mínimo de sensibilidade, o manuscrito, o facsímil, que non é simplemente un facsímil, é moito máis, de 4 a 4 de Manuel María. Manuel Antonio. De Manuel Antonio. Este catarro estáme... é fantástico. De 4 a 4, se falamos de símbolos ou de emblemas, como o banquete de Conxo, como que pasou ali, de 4 a 4, é quizáis un dos mellores poemarios da vanguardia europea, da poesía vanguardista europea.
deu un pulo enorme, deu un chimpo enorme desde a poesía que había antes de él hasta aquel momento, e despois quizás non se chegou á altura do que el fixo no ano 26 e 27. Volvemos a falar, se non me erro, ti corríxeme, de outro poeta que morre novo. Con 30 anos. Con 30 anos, Galicia claro. tuvemos incluso unha xeración que se chamou a xeración doente, que foi o fillo de Rosalía e había moitos pintores, aí Ovidio, Murguía, de Castro, que morreron con menos de 30 anos todos, non? E en Santiago tuvemos moitos casos. Neira de Mosquera, que falábamos antes, este xornalista morreu con 30 e poucos, non? Os Reis Romero, que foron uns ilustradores próceres, xornalistas, morreron tamén con 30 e poucos anos, e Aurelio Aguirre con 23, 25, Manuel Antonio morreu con 30, en Rianxo. Bueno, para resumir rapidamente, de 4 a 4... 4 a 4 conseguimos acceder... A familia García Sabel tiña original nun libro de... Tiña guardado original desde hai 90 anos, non desde hai 90 anos, desde que a nai de Manuel Antonio lle regalou a Domingo García Sabel, que era o seu médico, non? Tiñano custodiado como un tesouro na casa e decidiron hai 2 ou 3 anos, encontraron a persoa que podía traballar sobre ese texto, que é Anxo Tarrío, que foi o que coidou a transcripción e a edición, falou con nós falamos co consorcio, a idea de rescatar esta xoia era unha bomba literaria para nós. E respectase o formato, porque o formato é destes cadernos de contas de toda a vida, destes que teñen, que son en color como azul ou vermello, pero neste caso azul, e teñen como un cadradiño no medio para escribir. Ainda se siguen vendendo hoxe. E o libro que o escaneou dunha maneira excepcional, profesional, a Universidade do Servicio de Publicacións da Universidade de Santiago, xuntamos forzas para facer unha edición moi cuidada. Non me gusta falar nunca de luxo, luxo é o contido, non? Sí, o formato é moi cuidado. Pero por eso insisto que é un libro para agasallar a calquera que teña un mínimo de sensibilidade, aínda que non sexa un experto en Manuel Antonio ou que non sexa un experto en poesía, é un libro tan ben editado, con un contido tan excepcional e cun complemento, porque non é simplemente un facsímil, ben a transcripción e complétase. E unhas documentos, fotografía, unha foto de él no barco, onde escribiu, porque isto é un diario de a bordo, non? O propio Manuel Antonio subtitulou o libro, el chamouno de 4 a 4, e no subtítulo Follas sen data dun diario de a bordo, non? Entón, o que fixo foi escribir un diario do que lle pasou durante moitos meses embarcado, non? Entón, pero non é un diario a uso, non digo, hoxe pola mañá levanteime e cepillei os dentes, non? Senón que fai un diario íntimo, un diario do que sinte el, da súa vida, da súa existencia, e dunha maneira brillantísima, non? Como se facían os millores poetas da vanguardia europea, non? Entonces nos situou a literatura galega e a poesía galega nun nivel enorme. Quique, que nos liamos, que levamos xa falado e xa collíamos ahora por Manuel Antonio e isto continuaba. 1 millón de grazas por vir e por aportar, porque isto ao final é facer pause de cultura e que a xente cando queira saber xa exactamente como sucederon as cousas no banquete de Conxo, pois xa hai unha publicación da que E temos unha pola de collida no outono caída, nunca hai que arrancalas, eso lle digo aos rapaces cando vamos a falar con eles, unha pola dun dos carballos do banquete de Conxo. Sí, isto non foi casual, isto era tamén simbólico dun lugar tan máxico. Moitísimas grazas. A vos, a ti. Insisto, o libro de Manuel Antonio, a edición facsimilar, porque non é un facsímil ao uso, que acaba de sacar Alvarellos, magnífica. E, se queren sabelo todo, ao redor dos últimos carballos do banquete de Conxo, do feito histórico, do lugar, da xente que por ali pasou, e, ademais, leva o terceiro brindis que ata agora estaba inédito, está todo nestas 140 páxinas editadas por Alvarellos e polo Consorcio de Santiago. Nos marchamos, isto foi Santiago Sí, continúan ca programación de Correo Televisión. Sexan moi felices.